Moi bos días, Eva Barrio, alcaldesa do Concello de Ríos. Hoxe é 1 de agosto, leva concretamente 101 días na responsabilidade de goberno deste pequeno concello ourensán. Esta entrevista estaba pactada xa uns días, hoxe cóllenos a todos un chisquiño conmocionados por o falecemento inesperado da sucesora, a que estaba chamada a ser a sucesora de Roberto Berino na firma que el mesmo creou en Verín. Supoño que vostede tamén quere empezar por transmitirlle as condolencias, non? Tanto a él como a toda a súa familia e empregados. Bos días, por suposto, seu primeiro. Darlle moi máis sentido pésame a Roberto Berino pola pérdida da súa filla. É un horror para un pai, eu non me imagino nada peor para un pai que perder a un fillo. Un día moi duro, moi duro. Como decíamos, esta entrevista estaba xa pactada, a vida, pois, de algún xeito ten que seguir o seu camiño con estes pequenos golpes que nos propina. Temos que falar de como foron esos 100 primeiros días que sempre se lle conceden a toda persoa que accede a unha responsabilidade pública de crédito, non? Para que se asente, cometa os erros de principiante e comeza a traballar en serio, non? Sí. Traballar, que hoxe é 1 de agosto, día no que vostede colle as vacacións, pero está aquí no Concello desde as 9 para apurar un pouquiño o acelerador, xa que yo permite o traballo. Exactamente, ese é o primer día, vou estar aquí e, bueno, sobre todo, quero por o día a día do Concello, que é bastante complicado. Pensei que non iba a ser tanto, pero sí que é bastante complicado. Que foi o que máis lle custou ou lle está custando? Bueno, entre outras cousas, pois exactamente isto que estamos facendo, no que eu... O trato coa prensa e cos medios. Coa prensa e cos medios foi algo novo para mí e algo que me invadiu completamente, pero bueno, bien, estadesme tratando todos ben, estadesme dando margen e agradezco moitísimo. Só había 100 días. Sí, bueno, 100 días tampouco se poden facer grandes maravillas. Bueno, o que fixen estes 100 días foi visitar o Concello, anduve en todos os povos, porta a porta, con todos os veciños, intentando aprenderme os seus nombres, porque creo que é o que debo facer. De todos os veciños de Ríos? De todos os veciños, si podo, de todo o Concello, eso é un mínimo. Somos meus veciños, somos 1500 habitantes, tampouco é tan complicado. E eu que intento a cercanía e que me coñezan e conocelos e oír de primeira man e das súas necesidades. Había algún veciño que non a coñecía? Había. Eu son moi conocida hacia unha parte do Concello porque, bueno, por a miña vida relacionei-me moito máis con eles e había outra parte que non frecuentaba tanto e, efectivamente, había xente que non me conocía. E como atopou o Concello? De portas adentro e de portas afora? De portas afora, a xente, un trato estupendo, maravilloso, ilusionante, a verdad, é o que máis me enche, o recibimento que me deron, e estou moi contenta. A verdade é que me dá moita forza para seguir rodando. Anotou moitas queixas? Moitas queixas, bueno, as típicas tampouco non son grandes cousiñas, estuve tomando nota tamén das necesidades, máis do que observei, que incluso non as pediron, pero que eu si observo que son deficiencias que hai e que quero solventar. E cales son esas deficiencias imperiosas, as que hai que meterlle man? Imperiosas ahora mismo temos un problema gravísimo co tema da auga. Vamos a entrar en un bucle de que nos próximos anos difícil de solventar e de controlar, porque a sequía é un feito, está aquí, e son os problemas máis grandes que vamos a ter, así como graves. Entón, por aí quero ir, quero solventar ese tipo de cousas. E logo, de portas para dentro, pois, bueno, o xa coñecido, que son problemas económicos, fundamentalmente. Do resto, nada, porque moi ben co personal, con todo o personal, estou encantada, tanto co personal de oficinas como de exterior, colaboración absoluta, todo o mundo remando, moi contenta. Hai algúns proxectos que están aí ás portas, non, de fructificar. O última grande iniciativa de Francisco Armando Veiga, o Centro de Día, que houve unha reunión recentemente, non, con a conselleira, con Política Social, para polo en marcha. Como está ese asunto? De momento que o Centro de Día ahora mismo, físicamente, o que é o edificio, carece de algunha autorización.
a autorización están pedidas, pero temos que solventar algunhas deficiencias que hai, e sobre todo temos que non temos, vamos a ver, non temos CUP, temos que facer un proxecto eléctrico e dar de alta a instalación. Eso requiere, por un lado, requiere cartos e por outro lado requiere tempo. E ademais estos días que estuve aquí, que visitei o centro e ten un problema de temperatura algo bestial. Hai que dotalo de aire acondicionado porque é imposible, o sea, é que é imposible estar ali dentro. Pola situación, pola ubicación que ten e por tanta está cristaleira. cerrado e tanta cristaleira mete moito calor, entonces mentre non teñamos eso non o podemos facer. De todas formas, antes de finalizarse o ano estará aberto. Espero que este aberto, pois... Para ese 1 de novembro, non? Para as festas de... Non chegaremos para a festa da castaña do cogumelo. Creo que non, neso estaremos, pero non, nada máis estou dando unhas voltas aí importantes para que salga o máis económico posible para os vecinos. Vostede, cando se presentaba como alcaldesa, cando tomaba posesión, dicía que, bueno, que iba exercer unha labor un tanto de continuidade do que foi o seu antecesor, pero que tamén iba por o seu toquiño particular á xestión. En que cree que puxo ese toque ou no que se pode estar notando? Eu creo que se pode estar notando é que en ese matiz femenino que lo siento mucho, pero hai que dicilo. Hai que dicilo porque é verdad. Bueno, eu creo que estou facendo unha labor de cercanía importante. Os meus proxectos para o futuro van ir en torno ao medio ambiente, eficiencia enerxética, se continúo, e seguir un pouco por aí. Contacto coa muller, fundamentalmente, non? Coa muller do rural. Con todo o mundo, mulleres e homes rurales. Aquí somos todos iguais, eu vou dar a mesma importancia a todo. E algún proxecto que teña así en mente para estas vindeiras datas? Porque supoño que xa se está preparando... Para estas vindeiras datas temos un montón de obras pendientes que vamos a levar a cabo, vamos a arreglar o teito do centro social? Do centro de saúde, aislalo tamén un pouco, a tocar un pouco a envolvente, temos algún riego por aí, estou tratando de levantar un par de muros que supoñen teño preocupación por eles, e bueno, así máis ou menos é o que vou a facer. Quero facer algún riego tamén nos pueblos, porque eso sí que o observei, hai que darlle unha volta ás calles dos pueblos. A pouco, porque non se pode facer todo un día, pero vou empezar cos máis necesitados e continuar. Mais ou menos eso, sí. De cara ao futuro terei o meu programa electoral. Xa está pensando nel? Porque as eleccións están aí a volta. Estou pensando no programa electoral, estou pensando no equipo que me vai acompañar, si queren, quero facer unha renovación. Unha lixeira renovación ou unha profunda renovación? Unha profunda renovación. Nesa profunda renovación inclúese o exalcalde ou... Sí, tamén, se queres. Eu vou contar sempre con Francisco, se el quere contar comigo, o sea, sempre. Non o vou a... O que pasa é que, bueno, hai que renovar. Hai que por xente nova, que viva no rural, e que queira vivir no rural, e que queira tirar todo o rural. E é sinxelo atopar esa xente nova? É moi difícil. A xente nova, en general, non quere meterse en temas políticos. Entenden, eu creo que a política que entenden como esa loita entre os grandes partidos non é iso, a política é outra cosa, é unha labor de servicio aos demais. Desde onde estés, e desde o color que estés, sempre é iso, non é outra cousa. E máis nun concello pequeno como é o noso, no que, vamos, as siglas prácticamente ni se nota. Os recursos son os que son, e o que tens que gestionar é o que tens que gestionar. E son favas contadas, non hai máis. Que tal o contacto co resto desa administración? Supoño que coa Diputación non habrá ningún tipo de problema, non? Porque Baltar é o xefe en el sentido máis estricto posible, non? Sí, ben, moi ben. E coa Xunta, xa lle pediu moitos cartos á Xunta? Xa lle pedín tamén cartos á Xunta. Bueno, estou deixando que pase o mes de agosto, porque o mes de agosto xa sabemos que non existe na administración, entón, para continuar en setembro xa con cousas reales e feitos. Pedirei unha entrevista co presidente, supoño que será en breve,
e vou trasladar os problemas que ten o Concello e onde hai que ir. Cales van a ser eses principales puntos desa xenda da reunión con Alfonso Rueda? Pois o que che dixen un pouco, non teño problemas económicos que damos feito axudar nese aspecto. E bueno, os problemas de auga que non. Eses problemas económicos non comprometen para nada a xestión do Concello. Pero é verdade que están moi axustados. Hai pouco marxen de maniobra. Cualquier urxencia que surja ou cualquier problema que surxa non hai para onde tirar. Entón, pues, necesita un pouco de aire. De aire, de folgos, non? Sí. Moi ben, pois Eva, moitísimas grazas por atender a Diario Támega. Nada, encantada. Remata ese período de gracia dos 100 días, estaremos máis pendentes agora Bueno, dos posibles vale, pero que sean erros, sempre, entre aspas. as críticas que se pode ser que sean sempre constructivas, Tentarémolo. Se agradecen moito. Tentarémolo que así sexan. Moi ben, pois moitas Graciñas, gracias. moi bo día. Moi bo día.